Pois sí, así, sin máis. Collemos, cocemos as acergas con un ovo cocido, un poquinho de aceite de ovo por riba, un poquinho de sal. Si queremos, incluso se facemos unha alladiña tamén por riba, espectaculares. Non fai falta un poquinho máis, Eu esta fixen aí atrás non, xa fai un ano, que pasa que paso o tempo. E fixen hasta croquetas, con acelgas e con queixo. Estaban espectaculares. Collín a penca de acelga en anaquiños pequenos, fixen toda a bechamel, botei un poquinho de queixo, estaban riquísimas, riquísimas. Pero bueno, hoxe vamos a tratar por aquí. Por suposto que non falten os nosos guisos, as pencas das acelgas que as temos feito aquí, coller unha sobre outra e no medio botar un lisco de xamón, o clásico, de queixo, despois por empanar todo e a tixola. Eso, para os cativos incluso, son como San Xacobo, ¿no? Pero dos sanos, dos que non teñen tanta caloría, Bueno, pois hoxe vamos a traballar con un produto tamén espectacular, con bacallao. Mirade, isto vai... Iso de aquí vai na tarteira. E isto vai na tixola, que é co que comezamos. Imos a facer un sofrito. Corte, tampouco é moi importante o corte, hai que cortar, evidentemente, pero despois imos a triturar. Imos pasar polo vaso batedor. Así que, pois, canto máis miudiño collemos, antes faise, antes torra todo e xa está. É simplemente eso de cortar máis ou menos. Pero vamos. Listo. O fondiño aí. Xa aproveito tamén e xa deixo aquí tamén o fondo. Porque aquí imos a rustrir, imos a sacarlle todo o sabor a ese bacallao. E ademais que nos empape a pataca nese sabor antes de comenzar a cocelo. Moi ben. Adiante, ben. Cebola. Vale. E se non encendo unha limos, Aí vai. Unha ceboliña. Bueno, teño que contarvos... Xa contei moitas veces, non vou contalo máis veces, o que facíamos na Marola cas cabezas de bacallao. Ademais, daquela, era un produto incluso casi de descarte, non había... Tiña moi pouca salida. Me refiro na alta cociña ou na... Pero ahora mesmo está moi aproveitada e está moi buscada o que é a carrilleira do bacallao. Hai que mercar a cabeza para conseguir a carrilleira. Antes se conseguían, era máis doado. A carrilleira é a faciana. É o que ten o bacallao na parte de arriba e que xa o teño troceado. Ora vos enseño as linguas que hai aquí. Un alliño. Dous alliños. E aquí imos a rustrir aos poucos, 9, 8, 7, 6, 5. Que toda a cebola este en contacto. Poderíamos facelo aquí tamén, sí. Tiñamos que quitalo, despois retirar todo, volver a rustrir, por eso fago así porque é moito máis doado. Ora, vades entendendo, a medida que vai pasando a receita vades entender por onde vou. Vai quedar un guisiño. Bueno, aquí podemos engadir tamén unhos chícharos, podemos engadir unha cenoria, perfectamente. Podemos engadir unhas xudías tamén. Agora, eu penso que así, neste tipo de guisos, isto, a ver, digamos que non é unha caldeirada nin de broma, non? Porque unha caldeirada xa vos teño dito moitas veces de que precisamos máis dun peixe para facer unha caldeirada, para poñerlle ese nome, non? Pero sí que temos que pensar en todo este tipo de guisos, non? De que produto podemos incorporar. Pois depende de cada quen tamén. Depende de cada cociña, depende... Oies, eu, por exemplo, algo moi curioso que pasa, e atrás fixemos roupa vella. Eu lembro que na miña casa, a miña nai a roupa vella, non podía faltar unha pasta.
botaba uns macarrós, cos garabanzos, ca carne, botaballe, se tiña acergas, botaballe acergas, se non botaba espinacas. A roupa vella, eu penso que sabedes o que é, non? Se fai, aquí en Galicia sempre o facemos, en Galicia o facemos sempre cas sobras do cocido. Cando sobraba o cocido, eu lembro, e ainda fago ahora, que estou desexando que sobre un pouquiño de cocido, sobre todo esa carne que sempre sobra, que son as carnes que non son salgadas, non? A de polo e máis a de tenreira, esa vai para un roupa bella. Bueno, pois en cada casa, o que estaba falando, faise dun xeito diferente. En moitos sitios, pois non leva pataca frita. E na miña casa facemos a pataca frita en bastóns e despois, no último intre, incorporamos a roupa bella, patacas fritas. En outras casas non leva ovo. Noutros sitios, sí, ten o ovo cocido sempre aí. En uns sitios, bueno, eu non lle que botei nunca verduras, nunca xa ten a verdura do grelos e tal, se sobra, pero se non, coces unhas acergas ou unhas espinacas. Pois aquí igual. Receita aberta. Eso sí, con estes ingredientes que estamos traballando, tedes a garantía de que está che bo. Eso é importante, Finalizar un prato e que este bo é o máis importante. Sen ninguna dúbida. Moi ben. Temos isto. Ben, agora. Despois, cando este rustridiño que vamos a deixar que sude pouquinho a pouco, botamos o pemento doce e máis o tomate. Eu teño tomate concentrado. Se vosotros tedes tomate normal, o ideal, quitarlle as sementes e meter dentro. Se non quedes paciencia e tal, e quedes con semente, ao final vamos meter o brazo triturador, vamos a dar o brazo batidor, entonces aí vai quedar todo triturado, así que tampouco vos compliquedes, non? Imos alá. Temos aquí o centro, cousa bonita, e collemos un coitelo, un prato, e ale, a pelar a pataquiña. A pataca xa sabedes, non? Facemos a pregunta de como a cortamos. Porque mira que falamos de como cortar a pataca, do porqué cortase dun xeito, do outro e demais. Pero cando falamos dun guiso e queremos así lograr ese espesor e tal, como logramos espesor? Co escacho, escachamos as patacas. Ben, vai aquí porque iso ten que pasar por a auga, por a villa. E aí, esta pataca xa veredes. Vai coller todo o sabor do bacallao, vai quedar espectacular. Bueno, mirad unha cousa, vou vos contar. Aquí dubidaba. O que pasa é que dubidaba noutra receita, de enseñarvos outra receita que a cabeza de bacallao. Xa vos teño comentado de que meu pai na Marola rendíalle culto, rendíalle culto ás cabezas do bacallao. De feito, é que prácticamente non había unha caldeirada que non levara o mellor un anaco, dous anacos, para darlle ese sabor. Pero a que máis se pedía, a que máis demandada, era a caldeirada de cabezas de bacallao. Pero hai outro xeito, ou cabeza de bacallao en caldeirada, mellor dito. Hai outro xeito de facelo que aí preparadevos, collede unha servilleta de tea, non vale a de papel, non vale, queda todo pejado, aquí igual, que é o forno, tal e como está enteira, as que vos enseñei antes, esa cabeza de bacallao completamente enteira, así medio posta de pé, con aceite de oliva, unha ceboliña e un allo que botamos por aí por a bandexa. A poñemos de pé a 180 grados, uns 30 minutos, 40 minutos aproximadamente. Agora, remato de pelar esta pataca e sigo explicando porque preciso as maus para coller as pezas que vos quero ensinar. Ben, imos para a villa. O día que provedes o forno, vale decir un espectáculo. Aí, claro, evidentemente que a cabeza olvidamos do garfo e do coitelo.
aí casmados, vamos a chupar os dedos. O interesante da cabeza é que quedan dúas partes. Queda unha parte crocante, que é a parte dos cartílagos, non? Que é moito máis... Incluso pódese queimar un pouquiño, non queimar a chajar negro, pero si torrarse así demasiado. Pero a parte que queda escondida da carne, aí onde está todo o sabor. E vos podo asegurar de que é un espectáculo. Está boísimo. Agora vos enseño. Bueno, mirade. Escachamos a pataca. Xa comenzamos con ela aquí. Aí. Bueno, escachar, deixadme secar un poquinho as maus. Sabede, non? Metemos o coitelo e rompemos, sen máis. Aí, metemos o coitelo e rompemos. Coidado ca sal. Tamén, cando botemos... Eu proveina, non hai outro xeito mellor que probar o bacalao así, en cru. Cando desargamos a cabeza, despois unha vez que temos desargada, pode ir ao congelador para outro día, pero o ideal é coller un anaquiño e probalo. E así sabemos exactamente o punto de sal, non? Normalmente, bueno, se a mercades xa congelada, así, é dicir, ao productor xa directamente aí tedes unha garantía do punto de sal, unha garantía importante. Normalmente en 24 horas, cambiándolle 3 ou 4 veces a auga, debería estar. Mirad, vide para aquí. Cando metemos ao forno, estas aletas son as primeiras que se van a facer. Isto tórrase, queda todo super crocante despois de 40 minutos a 180, 190 grados. Pero queda tan crocante, tan rico, que incluso podemos partir, está boísimo. Despois, outras partes que quedan crocantes son estas, todas estas quiniñas, pero temos toda esta carne que está cargada de coláxenos. Isto é moi interesante, vale? Ben, no mesmo momento que botamos a pataca, embarcamos a cabeza. Mirade que lingua de bacalao. ¡Buah! Mola, Lingua ou cococha. Lingua ou cococha, porque hai que lle chama a lingua que ten a súa razón a esta. Esta é unha parte moi xelatinosa do bacalao. A mí me encanta. Isto rebozado, frito rebozado, non vale para calqueira, porque cando estopa é como si na boca meteses unha cápsula de algo, non? E instalase na boca todo o seu sabor. É unha parte espectacular do bacalao, a min encántame. Está na parte interior da cabeza, moi rica. E despois está a carrilleira, que está aquí, esta está partida en dous, ves? A carrilleira vai aquí. De aquí sácase un anaco así, que é como unha faciana dun porco, exactamente igual. Bueno, damoslle unha voltiña. Xa comeza a sacar a lumes. Ben, baixamos o lume 6, 5, 4, 3. Ao 3, suaveciño, que vaya facéndose aí. Eso temos que torralo ainda un pouquiño máis, ainda nos queda algo. Antes de botarlle o viño, o pemento doce e máis o tomate. Estou sorrindo xa, que a min traballar con estas cousiñas, despois ao final vai isto, as dúas follas de loureiro xa as podemos meter, aquí, dúas chéjanlle, isto retiramos. A celga. Vai por dúas partes a acelga. Por unha. Vale. Vai a penca, que ten unha cocción que podemos traballar con ele un pouquiño máis, que a folla. Como facemos?
están limpiñas xa, eu estou xa po primeiro que facer é a villa con elas e cos dediños, e limpalas todas. Aquí lle cortamos a parte de abaixo da acerga, que é a que está en contacto ca terra, xa o vemos. Ten o cor marrón e tal, isto corta, fora. E despois, aquí imos aproveitar isto, cócese por un lado e isto por outro. Si metemos todo ao mesmo tempo, isto vais a facer moito antes que isto. De todos os xeitos, tampouco vos compliquedes se leva unha sobrecocción a folla da acerga. Vai estar boa exactamente igual, vale? Simplemente cambia un poquinho de textura e volves un poquinho máis blanda, que depende de cada quen, gustaralle máis, vale? Non hai máis. O único que temos que ter cuidado cada acerga é quitarlle estes fíos, vedes? Unha vez que temos aquí, facemos así. E se é moi tenra, moitas veces non fai nin falta, quitarlle estes fíos. Pero por se acaso lle quitamos estos, que é o que pode endurecer un pouquiño así, e pode resultar un pouco molesto no padal, na boca, pero nada máis. E así vou a facer con todas. Por un lado a folla e por outra imos a limpar estes fiños. Como nos aseguramos de quitar todos os fíos? Mirade, se collemos así por este mismo lado parece que non queda nada, non? Pero se lle damos a volta, volve a salir algún fío máis. Bueno, isto hai que ser escrupuloso tamén, que ainda que queda algún non vai a molestar tanto. De verdad que non. Pero o truco está en darlle a volta a sega para quitarlle todo. Os que non salen por un lado, porque non enganchas co coitelo, salen por outro. Por outro sí que enganchas. Así que non vai haber fallo. Vos chisco un ollo, vou rematar de limpar isto, de cortar en anaquiños, vou rematar de sofreír, vou ter isto ben sofrito todo. E vemos, no, isto xa está, isto xa lle vou a botar, porque despois ainda lle queda a cocción da pataca aquí. Sí, un pouquinho máis, 8... e xa vai para dentro. Joder, que ben ule. Parece mentira o que fai, Desde logo, os galegos, outros, evidentemente, depende dos continentes, ten o coandro e non sei que, pero nosotros que non nos falta cebola, o allo, pimento, a folliño do loureiro, porque ao final é o rexistro que temos máis metido no testa. Na testa temos desde que éramos cativos. Vainos a ver ben. A un galego vainos a ver ben, Seguro. Segurísimo. Un chisquiño de pimento doce. E agora, se queremos aquí, tamén lle botamos un pouquiño de viño. E vou a tapar. Vou deixar que coza isto na súa propia humidade. E así sacamos moitísimo máis sabor. Estou falando con vos, e de verdad, férveme, Férveme por falar do alume que está soltando esta tateguina aquí. Uau, como vamos pasar hoxe, compañeiros, mi madriña querida. Ai, a veredes. Pitu, mercaches pan, non? Pitu, ahora o teño aquí arriba. Que tal xa dejo. Mercaches pan, non? Un chisquiño de viño. Ai, nada máis, vedes? Nada máis. E agora, baixo. Ai, e debo de ter por aquí unha tapa. Voilà! Elo. Bueno, vémonos agora, compañeiros. Deixádeme, remato aquí, que para vos é o chisco dun mulleño. Ta agora. Ben, a parte do viño, boteille exactamente a mesma cantidade de auga e deixei cocer nada, 5 minutos máis, nada máis, non ten nada máis daqui. A auga é que, según vosotros, se precisades un poquinho máis, todo eso o pide. Sempre hai que ter un poquinho de preparada de auga, por se o pide, non ten nada, pero non ten ningunha ciencia. Ben, todo isto para o vaso. Batedor. E veña. A ver, espera un segundo, vamos a facer así. Vamos a facer as cousas ben feitiñas. Eso, Vale.
teño isto xa rustrindo, que foi pouquiño a pouco, xa soltou todo ese alume. Aquí abaixo, todo este que vedes aquí, toda esta salsiña, eso é o que vais facer o caldo, un caldo espectacular. Por eso, home, se tedes un pouquiño de caldo de peixe, porque o único que vamos a precisar é nada, unha cunquiña. Pero se non, auga, sen ningún problema. Aquí vai a estar cargado de sabor igual, eh? Falamos de bacallao, do rico. Aí está. Listo. Unha cousa menos. Cando falamos das salsas de tomate, de pasalas polo pasador de puré ou polo brazo batedor, sabedes que vos comento moitas veces que se rompa a estrutura molecular e o porqué de cambie de cor, a isto refírome. Cando queremos unha salsa de tomate ben vermella e demais, aí temos que evitar o brazo. Aí para iso temos o pasador de puré. Moitísimo mellor. Altera moitísimo menos o sabor. Ben, un momento. As pencas van, repartimos para dentro. Garabanzos. Todos van a ser moitos, penso eu. Aí. Vale. Dámoslle unha voltiña, quieto. Volteamos sempre polas beiriñas, sempre metemos a culler por aquí, polas beiriñas, para non romper. Nin a pataca, nin o bacallao, e que todo se manteña. Aí está. Agora, o teño no 5, eh? Vai para dentro todo rustrido. Prato completo. Completiño de todo. Prato único. Que non hai dúda. Non hai dúbida ninguna, eh? De que ten prato único. E agora, medio vasiño de viño. Aí. 5 minutos evaporando. Subimos un pouco. 7, 8, 9. Subimos un pouco. Mesturamos todos os ingredientes da tarteira para que todos vayan collendo o sabor. Se transmita todo outra vez. Mirad, hai veces en donde o viño peta no fuciño, sabedes? Cando botamos o viño e antes esa de, está moi cargado, non? Entón hai que deixar, o temos moi claro de que hai que deixar reducir o alcohol porque no fuciño xa nos di, está petando moito. Bueno, agora podía comer así, do rico que ule. É un arrecendo tan rico con mesturar o viño co peixe e tal. Está boísimo. Evidentemente vamos deixar evaporar o alcohol, pero digamos que non pega ese petardazo no fuciño como cando botamos unha carne ou unhas verduras. Bueno, ten que cocer a pataca. Cocer a pataca, aquí hai moito espesor. Así que imos a botarlle un chisquiño de auga que xa teño aí preparada. Vai o viño, xa evaporou, auga, cando temos listo para comer, cando este a pataca. Sen máis, cando este a pataca, cando collamos un coitelo, pinchemos a pataca, que se desprende, témolo listo. Que lle falta un pouquiño? 2 minutos máis, 3 minutos máis, eso calculades vos. Bueno, un chisquiño dun ollo, que vai a ser o tempo de degustar esta tarteira. Ata agora. Fai tempo que non facemos un guiso, e por iso hoxe tocou un de acelgas e bacallao. Nunha tixola rustrimos a cebola, o allo, o pemento. Incorporamos o pemento doce, o tomate concentrado e un chisco de viño.
Tapamos e deixamos cocer uns 10 minutos. Nunha tarteira rustrimos a cabeza de bacallau, a pataca e o loureiro. Buscamos un fondo de salsa onde engadiremos as acelgas, media cunca de viño branco e os garabanzos. Trituramos o rustrido da tixola e incorporámolo á tarteira. Deixamos cociñar 18 minutos, empratamos e listo para comer. Non penso en pratar, isto vai así para a mesa. Bueno, maravilla, O arrecendo que hai aquí, mi madriña querida, que cousa rica, de verdad. Bueno, tenes aquí un xeito. Esas cabeciñas de bacallau que moitas veces non sabemos, as acelgas, que as temos encasilladas cantidad de veces nunha crema, unas pencas fritas, esas, moitas veces temos encasilladas con 4 pratos. O que podemos hacer con unhas acelgas pode ser casi interminable, incorporadas pues, de calquer tipo de garabanzos, lentellas e demais guisos, e temos un prato de primeira. Bueno, eu desde logo vou a disfrutar con este, Eu e alguén máis tamén. Un bico, unha aperta, e ata outro día. Chao.